A Xunta reforza a coordinación co Estado e cos servizos de emerxencia para afrontar a campaña de alto risco de incendios forestais. O operativo mobilizará máis de 7.000 efectivos entre xullo e setembro. O Comité Integrado de Prevención de Incendios Forestais de Galicia quedou constituído este xoves coa participación da Xunta e do Goberno Central. O dispositivo contará con máis de 7.000 profesionais, dos que máis de 3.300 dependen directamente da Consellería do Medio Rural. Ademais, sumaránse efectivos policiais, bombeiros, persoal do GES e miles de voluntarios de protección civil. Durante esta tempada ou este ano 2027 van a ser máis de 7.000 efectivos de todas as administracións de maneira conxunta. Por decirlle os medios que abranguen a esta consellería, pois falamos de 200 efectivos da Policía Autonómica con 116 vehículos que teñen a súa disposición. A Xunta reforza tamén os medios materiais con novos drons, máis cámaras de vixiancia, maquinaria pesada e un total de 24 medios aéreos para a extinción. Por parte da Axencia Galega de Emerxencia se achegan 6 drons e unha cisterna de gran caudal cunha capacidade de unha bomba de 50.000 litros por minuto, aparte das 3 cisternas con gran capacidade de 25.000 litros e dos 3 postos de mando avanzada. Ao mesmo tempo, os postos de técnicos de garda do 112 se van a reforzar como todas os veráns e sempre de cara a estes incendios. No ámbito de prevención, o Pladiga 2026 dispón do maior orzamento da súa historia, con 213 millóns de euros, dos que máis de 75 millóns se destinan especificamente a labores preventivas. Este ano, pois, como xa presentamos, o Pladiga 2026 conta con un orzamento maior ca nunca, eses 213 millóns de euros, e esas melloras incorporámolas en todos os eidos, non? En primeiro lugar, no eido da prevención, con un orzamento de 75,38 millóns de euros, un 50% máis con respecto ao ano pasado, esa aposta decidida por apoiar aos concellos pois nesa ardua tarefa que é manter limpas as faixas de secundarias arredor dos máis de 30.000 núcleos que temos en Galicia diseminados por todo o territorio. Entre as novidades deste ano destacan a aplicación móvil a lume para alertar de incendios e a incorporación da intelixencia artificial ao sistema de detección temperá de lumes. Xa presentábamos a semana pasada esa aplicación a lume que está disponible desde a semana pasada para descargar en todos os dispositivos móviles, tanto Android como iOS, e que de maneira moi sinxela e intuitiva pois permite á cidadanía alertar dun lume en segundos, mandar esa ubicación precisa de onde se atopa, non? Teño que dicir que esa comunicación tamén é totalmente anónima. A Xunta insistiu na necesidade da colaboración cidadá para previr os incendios e reclamou ao Goberno Central unha base permanente da UME en Galicia e unha nova brigada estatal de reforzo para mellorar a resposta fronte ao lume. A implicación e a colaboración da sociedade é fundamental á hora da extinción dos incendios. Este ano, a parte do número de teléfono do 085, no que poden comunicar en calquer momento un incendio por parte de calquer cidadán, vamos a ter, por parte medio rural, explicará despois a conselleira, unha nova aplicación a lume, tamén para facilitar outra nova vía de comunicar calquer tipo de incendio.